Que tal? Moi boa noite. Hoxe que nos sauda Anxo Pita, un rapaz de As Pontes que estuda deseño de moda e co que queremos falar tanto a súa trayectoria como da súa formación como mesmo xa dos seus premios, porque xa conta co eles. Moi boa noite, Anxo. Boa noite. Pois, o dito, conta xa con premios. Estamos a falar do máis recente, ese premio Deseño Circular do ano presente, non? Sí, foi deste ano do desfile de Espunte, o que organiza a miña universidade, a Mestre Mateo. Foi un premio a raíz dun proxecto de clase que tratábase un pouco de reutilizar o neumático, que é un material, un aglomerado que é moi complicado de reutilizar. Entonces eu apliquei nun calzado a un zoco que, utilicei así un pouco este toque tradicional por facer este tema de innovación mezclado coa artesanía. E acabei facendo un zoco inspirado nas vacas e no xogo que facíamos as miñas primas e eu na aldea de utilizar un montón de elementos que atopábamos por aí de traballo, da natureza, e utilicei esa mesma técnica un pouco infantil para facer un zoco inspirado nas vacas, onde apliquei o neumático na punteira para ter un pouco máis de resistencia e na sola para que non resbale. Utilización, reutilización de neumático, por tanto, reciclado. Apostabas por reciclado xa na creación ou porque este concurso implicaba reciclado, probaches co reciclado? É dicir, é cousa túa ou cousa do curso? Foi unha cousa do curso, sí. Aportáronnos ese material reutilizado o tema do traballo era un pouco como aplicas este material a un elemento da moda. Sen embargo, isto supoño que che abre novas portas, que che dá opcións, que che, non sei se acendeu a bombilla cara ao reciclado. Sí, como vai quedar a cousa? realmente é un tema que é moi fascinante, xa non só o reciclado, como ver tamén materiais novos que podas facer a partir de residuos. Por exemplo, eu estou experimentando agora para en vistas ao traballo de fin de grado con coiro de pescado, con residuo alimenticio da pel dos pescados. O que fago é unha infusión en taninos, que é un químico que teñen non sei se é un químico ou non son biólogo tampouco, pero, é un material que teñen as plantas, entonces o que fago é hervir corteza de castaño e ao sumerxir as peles nestes taninos, cúrtense case como se fora coiro normal. Logo hai un proceso un pouco que hai que perfeccionar para que non quede nin olor, nin unha textura así desagradable. Soa un pouco estrano, evidentemente, sen ningún tipo de xustificación pola miña parte, pero sí que soa estrano para unha persoa profana como a min, nestes tempos da moda de usar e tirar, de facer as cousas de calquera xeito, todo o traballo que ten detrás, que realmente quere facer un traballo de moda, non unha prenda. Xa. Sí, o sea, a parte da investigación previa de cada proxecto, leva moitísimo tempo o plantexamento, ver como funcionan os bocetos, os deseños, as probas, os prototipos. É un proceso bastante longo que, de feito, na industria da moda traballan ao mellor con 2 anos de antelación a sacar unha colección ou sacar algún produto, xa que leva moito tempo, máis logo producilo, se é unha macroempresa, claro que pode producir moito máis rápido que calquera persona, pero, as persoas como eu que traballamos sós, leva moito tempo facer todo este proceso unha sola persoa. É moi difícil. Claro, porque por riba da devoción con podatero, porque se idea mellor ou peor coseiro, ou crear prendas ou que sexa, e entra o terreo da formación. Non sei se a formación que te atopaches era que agardabas, ou te esperabas algo tan complicado, con tantas aristas, digamos, como ten a formación en deseño, que é o que te estás a facer. Sí, non chamaría complicada a formación, é moi agradecida tamén, porque... Pero si moi densa, supoño, non? Sí, é densa, porque, realmente deseño, cando falamos de deseño de moda, pensamos ao mellor nas pasarelas, pero, hai moitísimo que abarcar, tanto os materiais como as fibras. Son uns estudios bastante amplos que sí que, eu agardaba un pouco que foran máis artísticos, que sí que temos a nosa parte artística, pero sí que, teño moita teoría detrás, realmente, o deseño de moda como tal e o deseño en xeral. Ten moita teoría respecto, principalmente, dos materiais, incluso temas químicos, de como funcionan, como se elaboran as tinturas, as estampacións. É todo un mundo cada pequena parte do mundo da moda. Pois agora mesmo estás
formándote, decíamos, bueno, estás prácticamente rematando, creo que cheguei ao proxecto, como van as cousas para acabar esa carreira? Bueno, queda pouco. Queda pouco e a veces dá Estás en pena que prácticas, de acabe. feito? Sí, estou en prácticas. Agora nada, teño estes 2 meseciños de prácticas que xa estou rematando, que estou con Idoia Cuesta, unha cesteira bueno, que utiliza a cestería tradicional, pero dun xeito moi contemporáneo, moi innovador e sobre todo moi artístico. E logo que queda é o traballo de fin de grado que, bueno, está de camiño, pero eu sou moi ambicioso, quero facer algo moi espectacular, que agardo bueno, que impresione a todo o mundo, entonces vai en vistas a ver si este ano ou o seguinte remato con el. Todo isto nun ambiente xa de formación, con xente cos teus intereses, cos coñecementos, moi diferente, cando eras o Anxo rapaz que estaba aquí, que iba aí a Murado, a Pili Murado. A Pilar Murado, sí. Moi diferente, supoño. De calquera xeito, é certo que aquilo era absolutamente diferente, non só pola diferencia, evidentemente, de formación ou de nivel, sino incluso polo ambiente. Estabas con, Sí. non só con mulleres, non con mulleres maiores, encima. Sí. Era un salto importante para ti que eras un neno daquela. Sí, daquela era máis como unha afición que gustaba moito, que, bueno, que era en camiño a eso, a dedicarme profesionalmente, que, bueno, pero de Pilar Murado e dese ambiente do que falas, só teño boas palabras, porque sentíame super recibido, super... Claro, era un neno pequeno da clase, era un pouco... Todo o carimo iba para min, todas as boas palabras iban para min, era un placer, a verdad. Que, bueno, foi unha etapa da miña vida super bonita. E agora o ambiente, claro, na clase teño xente da miña idade, un pouco máis maior, un pouco máis pequena, é un placer tamén, porque realmente do que máis satisfacción me levo da carreira é eso, de compartir momentos cos meus amigos, que teño unha clase espectacular, unhas amigas espectaculares, dos que aprendo moitísimo, inspiraste moitísimo, e a vez olvidaste un pouco de que estás estudiando unha carreira no sentido máis aburrido da palabra. É un pouco como que o tomaba como se fora a pasalo ben cos meus amigos creando cousas. É un sentimento moi bonito, a verdade, o que me atopei na universidade. E esa clase de costura porque querías dedicarte ao deseño ou adicaste ao deseño porque antes fuches a clase de costura? Fun a clase de costura porque dixo o conservatorio. Miña nai dixo, non vas a estar sin facer nada na casa. E dixo, pa costura, xa que queres estudiar en diseño. E, bueno, sabia decisión, porque dai aprendín moitísimo xa aquí nas Pontes e, bueno, agora en Santiago, aparte da universidade, tamén estuve indo a unhas clases de costura de Cocolé, chamase, que bueno, unha maravilla tamén o ambiente, un montón de xente que acolle os meus traballos e vive coa mesma ilusión que eu os meus proxectos. Eu non sei se un tópico ou algo común que cando se fala de xente que escolle o teu camiño sempre se di xa de pequeno vestía bonecas, supoño que será unha realidade, pero claro, non é o mesmo vestir bonecas que crear os vestidos para as bonecas. Claro. Supoño que na túa idea estaba crear ese propio vestido ou non. Bueno, ser un tópico, sí, debe de ser, porque eu tamén me dedicaba a eso. Sí? Vestía moitas bonecas con servilletas, non cosía, era todo con celo. Eu era un pouco rudimentario, ¿no? Pero, bueno, sí que nunca retomei esa cousa de crear un vestido para as bonecas, deixo un pouco aparte, agora dedícome máis a corpos reales. Pero, bueno, que sí que supoño que a inspiración sempre ven de aí, ligado á infancia, ligado ao que aprendiches de pequeno, de como te relacionabas tamén co tema artístico do teu entorno. Un entorno que a familia tivo un peso importante, eu dou fe, son coñecedor de que te apoyarían calquera cosa que tentases, como foi neste caso, pero a veces ser familia de un artista, neste caso, pois, na costura, como o teu, no deseño, supón tamén ser coello de indias ou non? Moi, por supuesto, por supuesto, por supuesto. A verdad, bueno, a miña familia, parte do grandísimo apoio que sempre me deu, bueno, tive no pasado moitos momentos facendo de maniquí, miña irmá fixe moito de maniquí, meus pais axudáronme, implicáronse nos meus traballos cando iba a marxe a tope de tempo, que non saben coser, bueno, o que sabe unha persoa normal, no? Que non se dedica a elo. Pero eu xa lles explico, doulles as ferramentas e digo, ya, ti pa isto, necesito sacalo xa, encima. Entonces eso, cando tiven esta colección que fixen, había aí un momento crítico no que iba mal de tempo, entonces sí que me serviron moitísimo de apoio e de axuda.
A colección Temperanza, creo que Temperanza, foi a primeira que sacaches. Sí. Sí? Bueno, realmente forma parte dun proxecto de clase, quixena facer un pelín máis grande ao mellor do que se pedía para propoñela a concursos, como foi o Xuventude Crea. E, bueno, a verdad, foi casi un ensaio de primeira colección, porque como foi eso en período de clase, tiña moitas máis asignaturas a parte disso, que, bueno, era da asignatura de proxectos, pero, bueno, que foi moi complicada en respecto a tempos, e agora vexo con vistas atrás, e digo, madre mía, en plan de, querías facer tanto, pero tiñas tan pouco marxe de tempo que espero que na miña próxima colección vexase ese relaxamento no tempo, de poder dedicarlle un pouco máis detalles e máis cousas, pero bueno, estou moi satisfeito coa colección. Onde está esa segunda colección? Na mente aínda ou xa hai algo plasmado? Está en prototipos, está en avanzando, sí, pouco a pouco. Xa superou a mente entonces, aunque dai non se mover, creo, hasta a última puntada, non? Bueno, ainda queda. Hasta empezar a dar boas puntadas ainda queda bastante. Pero bueno. Polo camiño, volvendo a esa familia, un anxo que supoño que na casa era só que che tocaba poñer botóns, arreglar esta camiseta, habería un pouco de todo, vale? Bueno, non te creas, porque teño un pouco afán artístico. Sí? De... E non querías traballos menores, pero, home, era Bueno, xusto. menores non son. Si che facían de modelo, non? Decir, Sí, vale, sí, pois sí. ahora me No, a coses. verdade, eu son un pouco de tirar cos meus proxectos e facer eso. Sí que, bueno, algunha vez tiven que facelo, pero bueno, eso, miña nai axudábame con esa labor un pouco máis aburrida, porque é o de subir un baixo, de poñer un botón. Bueno, eu, a verdade, soltaba un pouco pa outros ese traballo. Pues mira por onde algo básico que a outro resulta complicadísimo, que eu diría. Bueno, Para ti máis básico. solo hai que pensar un pouco. Creas roupa con personalidade, a roupa ten personalidade por si e ti a explotas, como é a cousa? Eu me tengo un pouco despistado. Desde o punto de vista do creador, creas roupa con personalidade ou a roupa ten unha personalidade e por iso creas esa roupa, non sei. No meu xeito de traballar, sinto que creo persoaxes, ao mellor. Por exemplo, iso que explorei coa miña primeira colección era como unha enerxía. Eu suelo traballar dende o abstracto, levo ao terreno físico, a través do tecido, dos complementos e das sensacións que transmite. Sí que creo que a personalidade ten roupa, pero a vez esa forma de traballar que teño agora mesmo, polo menos, implica máis crear un persoaxe, un conxunto de ao mellor unhas cantas prendas que leva un look, poden ser 3 prendas, 4 prendas, para crear como unha sensación que quero transmitir, un persoaxe. Que logo, o que creo que é máis ben ao mellor traballo dos estilistas, que eu non me considero estilista, é desglosar ese look e utilizar esas prendas para construir outros persoaxes ou outras... É certo que cada prenda ten esa personalidade, pero depende de como a combines, forman outra personalidade máis complexa. Por exemplo, ti ves unha persoa e dis esta persoa ten que ter esta prenda ou tamén ves unha prenda desta prenda está feita para este tipo de persoa? Sí, funciona un pouco así. Ambas as dúas cousas a vez? Ambas formas, sí. Distintas? Sí, son diferentes formas de velo, pero a vez creo que é un sentimento moi compartido esas dúas formas que dis. É unha mestura, bueno, entre a propia persoa, claro, o seu estilo persoal, de como fala, como se comporta, pois acabas deducindo un pouco o estilo que lle pertenece ou que crees que sería adoitado para esa persoa. Logo, tamén, claro está, a fisionomía do corpo pois varía dependendo da persoa, entón hai moito estudo de esta persoa lle queda ben esta, esa persoa lle queda ben aquelo, que eu non son moi fan, porque realmente penso que cada quen poña o que lle guste, non por como lle quede, sino por como lle fai sentir. Con el. Exacto, sí. Falas de formación, evidentemente está tendo agora, pero tamén falas moito de arte. Cando falamos de arte, aí falamos de creación, de autodidactismo case. Non sei ata que punto confluen aí. Evidentemente a formación en gado creo que é necesaria. Se xa tes a devoción, é o único que podes dotarte el, o resto está ou non está. Sí, bueno, o arte tamén se aprende. O sea, a parte da formación é moi importante no arte. Sobre todo diría que a mí a que máis me influe personalmente, bueno, aparte de evidentemente poñerme a coser e facer probas e patronaxe, bueno, todo eso, claro que hai que formarse un pouco máis teóricamente, pero a nivel creativo
os fundamentos do arte ou a historia do arte é moi importante porque abre moitos camiños na mente de como realmente pois o humano o que fai é como retroceder no tempo e recordar esta etapa anterior do arte e ver como se transmitía ese arte, porque que significado tiña e aplicala no presente. É todo un pouco un ciclo. O arte vexo como un ciclo de reciclación de ideas e de eso que se di que todo está inventado. Un pouco é real e un pouco non, porque a vez todo o que está inventado hai moito tempo para mesturalo todavía. Entonces sí que é moi importante a sensibilidade artística, que, bueno, tamén é algo que se fai formar, que tes que aprender, que tes que desbloquear na cabeza, casi. Estás en Galiza, es galego, por tanto, iso é un hándicap e unha vantaxe, porque eu estou pensando que o sector téxtil ten moitísimo peso aquí, que ten que haber seguramente moita calidade, moita capacidade, moita xente boa, e iso é un hándicap para chegar, pero tamén un aliciente para chegar. Tamén aprendes dos mellores, compartes a tua profesión cos mellores, non sei que pesa máis. Pois, de momento, o vexo como unha gran ventaxa, porque teño eso, un montón de referentes propios de aquí, cos que podo falar, cos que podo intercambiar ideas, hai un núcleo creativo en Galiza moi grande, o sea, moi importante tamén. Evidentemente temos firmas pois internacionais, no mundo da moda Galicia ten nome propio, sí que, bueno, está moi ligado a un tema máis industrial, máis empresarial, ou a moda galega, pero a vez a artesanía de Galicia ten un gran nome a nivel nacional e internacional seguramente. Somos bastante recoñecidos como, bueno, grandes productores artísticos. Entonces, para mí é unha gran ventaxa formar parte un pouco, ou empezar a formar parte deste sector en Galicia. Niso está Sanxo, que pasa que che vai tocar ser un pouco, eu tamén entendo, facendo un símilo mellor coa interpretación, ser o director. Ao final ti preparas unha obra para que a lozan outros, ou non? Sí, a verdad, para mí un pouco a cousa pago. Sí que é un pouco de... casi que te sintes un pouco eso, director de cine, de facer como eso, pezas e logo, bueno, tamén é que é a satisfacción máis grande de facer cousas e ver como a xente pon esas prendas. Eu acordome que a primeira colección foi o momento no que vin aos meus modelos, que eran os meus amigos, vestidos aí coas prendas que fixen eu, é o primeiro momento no que te das cuenta de que, bueno, hai, o sea, esas prendas que tiñas en boceto, tiñas en dibuixo plano, pois collen a tridimensionalidade vestindo a persoas. Sí que é un pouco esa sensación de dirección artística que logo, bueno, disfruta o resto, pero tamén o disfrutas ti, por suposto. Pois seguindo co símil interpretativo, tamén deportivo, neste caso, creo que o que se trata é de destacar ou de que se note que xogas ben para que alguén te fiche, como acaba no fútbol. É dicir, ao final, traballar só vai ser moi complicado, supoño. Imposible. Co nivel que tíamos aquí de textil, supoño que hai que fazer é dicir, mira, pois, a miña idea lle gustou a estes, vou traballar con estes para estes, sobre todo porque che dá máis opción, non sei se máis liberdade. Bueno, o sea, realmente a liberdade tela cando traballas solo, porque ti decides, ti coses, ti... Bueno, quen te colle tamén te escolle, porque o mellor entras dentro do ámbito do que buscas. Supoño que se ti tiveche a liberdade de elegir, mira, fago desta forma, te van chamar uns e non outros. Sí, claro, pero bueno, se traballas para alguén sí que como limitarte un pouco a ese marco creativo. Que bueno, que realmente exploras, por exemplo, eu estou pensando no caso de que da xente que traballa para grandes firmas. Hai un director creativo que, bueno, que será o que dirixe esa firma, e logo hai moitos diseñadores que traballan no marco que o director creativo vai guiando, vai marcando. Claro que supoño que collerán, de momento todavía non traballei en nunha empresa así, pero collerán as persoas polo seu propio estilo, por a súa forma de crear. Evidentemente tens que ter un currículum bo, saber coser ben, diseñar ben, adaptarte ben ao que as tendencias piden, ao que as empresas piden. Pero sí que, bueno, traballando só tes esa dirección creativa ti solo, que é moi complicado, pouco viable a día de hoxe, porque estamos nun momento de que todo
inmediato. Claro. De repente sale unha tendencia en París e ao mes atés nas tendas ao lado da casa, todo inmediato. Entonces, ahora mismo a artesanía e o traballar solo é un pouco máis complicado, e sobre todo penso que no mundo da moda, donde podes adquirir prendas de tendencia e da última moda, e no fast fashion a un precio super reducido. Cando unha persona que dedicase sola artesanalmente a isto, pois costaríalle moito máis producir eso e a moitísimo maior precio, claro. Estaba centrando un pouco niso, en que unha grande marca te fiche, te chame, se fixe en ti, supoño que che gustaría ese camiño, pero, home, a verdade é que hai un montón de camiños abertos cando se forma no deseño, como é o teu caso, supoño. Estou pensando desde vestiario ata Claro, sí. traballar por ti, É etc. un mundo, porque todo o mundo leva roupa, hai que facer moita roupa, hai que seguir moitas modas tamén. Entonces, sí que, bueno, é unha gran solución para a vida que unha empresa te fiche, que traballes para ela, e realmente como un camiño como un pouco estable, por así decirlo, de que, bueno, ao final acabas traballando para outras persoas e podes compaxinar a mellor un pouco máis a túa vida co traballo. Pero sí, o que dis, hai moitísimo máis espacio na creación artística como é o vestuario escénico, que tamén é que realmente interésame un pouco todo. Ojalá no futuro tocar un pouco cada palo, porque o vestuario escénico tamén é un mundo por si só. Tanto para obras de teatro como para cine, encanta tamén traballar en cine. Como ahora mismo sí que me interesaría moito traballar con artistas, con eso, persoas, bueno, xa tiven a oportunidade de traballar con aquela, por exemplo, que lle fixen, bueno, vestuario para un videoclip. É como un traballo moi agradecido porque estás creando con creadores. Entonces, unha mistura de eu que sei, se un músico busca transmitir algo concreto coa súa música, ti guíaste por eso. Entonces, guíaste por a súa música, pola súa forma de crear, adquires outra forma de crear ti. Entonces, sí que ese traballo ahora mesmo estou disfrutando moito de que ojalá, bueno, teña moitas máis oportunidades de traballar con persoas que se dedican á música ou arte escénico. É moi bonito. O mundo da moda creo que está máis democratizado que nunca, porque está, pero igual, porque está popularizado, é dicir, ao mellor iso lle resta un pouco de profesionalidade en moitos casos. Estou pensando en programas de moda, estou pensando en opinións de moda, estou pensando en xente que agora mesmo é influencers, por chamar de algún xeito, sobre moda, e son opinións subxectivas. A vos, san que xa subxectiva que é, leva a obxectividade da formación. Sí, sí, a ver, claro que sí. A moda é tan amplia que calquer persoa pode opinar ao respecto dela. Eu son defensor de que cada quen teña os seus gustos, as súas opinións e as comparta, sempre que sexa con respecto, por suposto. E sí que é verdad que ahora mesmo a moda está de moda. Bueno, a moda sempre está de moda, o que pasa é que reinvéntase tanto que sempre dá a sensación de que volve a estar de moda, como se non estivera de moda sempre. Pero como a moda é moda, todo o mundo opina sobre ela, todo o mundo ten información e acceso a ela. Entonces, sí que é verdad que bueno, que a veces é frustrante ver como a xente opina ou a xente anuncia en redes sociais e fala de moda sin un criterio un pouco máis formado, que xa non é cuestiones de gusto, é cuestiones de o traballo que levan as prendas, o valor que teñen as prendas, o valor das cousas feitas a man. Moitas veces eso se desprestixa moito por gustos propios ou por temas que non teñen que ver con eso, con unha formación ou con unha valoración obxectiva do traballo que levan as cousas e da dedicación que levan. Porque cando eu falaba de democratización igual é máis políticamente correcto, pero tamén me refiro a intrusismo. Iso pode levar o que te dicías, o mellor a tirar por terra un traballo que evidentemente todo o mundo ten información, pero se esa información non vai acompañada de formación, a información cae onde cae. Claro, claro. Sí, o sea, sinto que hai que, na moda, hai que ver máis alá do produto final tamén.
Non é o mesmo eso que digo, unha colección feita por persoas que están estudando que teñen un montón de creatividade e non buscan ao mellor. Estou pensando en exemplos de, bueno, do meu entorno, de que a mellor a moda non só é bonita, hai moitas sensacións que a moda pode transmitir. E a parte artística é eso, explorar esas sensaciones. Non todo ten que ser bonito ou agradable a primeira vista ou poñible. O sea, a moda tamén ten ese, claro que é deseño, pero claro, que tamén é arte. Entonces, a moda, moitas veces hai este comentario de que ves as pasarelas e dis, eso que o pon, sabes? Non hai Dios que poña eso, en plan, como sacan eso? Pois é o máis bonito da moda, de ver como cousas imposibles fanse realidad, visten un corpo que evidentemente pois, non están para ir ao mercado a comprar fruta. Son pois pezas casi artísticas, de colección, que realmente pois a min polo menos como creador é o que máis me inspira, o que máis me motiva a seguir facendo cousas, ou ver as cousas que parecen imposibles feitas realidade por grandes artesanos e grandes diseñadores que bueno, que teñen unha liberdade creativa increíble. Alédome que saque ese tema desas composicións imposibles para os profanos, que nos chama máis atención que le he posto algo estrano para nós, que como vista ese corpo. Aí estamos a falar un pouco de que nos tempos da inmediatez, da exixencia, do xa, o tedes un pouco complicado cando se trata de arte, porque a arte non responde a estes tempos. Xa, sí, totalmente. Sí que, bueno, vemos agora mesmo que esta liberdade creativa da que falaba de grandes diseñadores está ligada á alta costura. E a alta costura son uns cantos en París que teñen o grande privilexio de poder crear libremente. Sí que é verdad que, bueno, que hai outros sectores, como eso decía, o vestuario escénico ou crear para artistas, que ofrecen un pouco máis esa liberdade dentro dun marco creativo que ten que responder ás necesidades creativas do artista, teñen ese factor máis creativo, por iso tamén me interesa máis o de crear pezas únicas para eso, artistas que van a sacar a súa música, o seu arte, ou incluso para alfombras rojas, como poden ser os... Eu teño ben o placer de vestir xa varias veces a Sara Seco para os premios Mestre Mateo, onde sí que tes esa liberdade creativa de poder presentar un deseño un pouco máis íntimo, no sentido de creado a partir de eso, dunha ilusión creativa e non tan só dun responder a unha solución como é o deseño tradicional. Pois Anxo Peitón Rapaz das Pontes, un futuro que está volvendo presente, volvemos a falar contigo con premios ou sen premios, porque sei que o teu traballo vai dar que falar e nós estaremos encantados. Hoxe agradecerche moito que viñeras ata aquí, que fixeras un intre para vir a vernos, para contar a xente cal e como é o teu traballo. Grazas. Bueno, moitísimas gracias a ti e a vos por incluirme aquí no vosso programa. Pois a todos e a todas, moi boa noite, volvemos quedar para mañá con un tema bastante perto deste, o que traemos mañá na visita da noite na televisión local. Grazas e boas noites.